Percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros hai maxinación, atópase a Cachón. No planeta fantasía hai maxinación e hai enerxía. No planeta fantasía hai maxinación e hai enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaxinación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a catro intrépidos cosmonautas para buscar a imaxinación pola galaxia. Sí, buscarémola, buscarémola. Sabedes onde está Fiuncho? Pareceume que soou o timbre, iría a abrir. Mira, aí che vén. O carteiro deixou unha carta pra Pencas. Oh, que sorpresa! Quen se acordaría de min? Non pon nada no remite. Ah. Unha carta sen remite. Non me gusta nada, Merliño. Ai, que carta máis bonita. Mirádea, lédea vos. A ver. Vaia. Tes un admirador secreto. Ai, sí, a que bonita a carta. Ademais quere coñecerme. E vai vir ata aquí. Non, quedou de esperarme no paseo dos namorados o serán. E vas ir á cita? Creo que sí. Na carta di cousas moi bonitas. Pero acompañarémoste todos. Non sabemos cales son as súas verdadeiras intencións. Ui, eu non podo, teño cousas que facer aquí. Ah. Déixate de lerias, Fiuncho. Ti tamén tes que vir. Xa dixen que non podo, recoiro. Se non quere vir alá el. Oh, que sitio máis bonito. Ah. Hola, fermosa Penca. Os sentimentos do meu corazón fan que eu lle traia á súa persoa este fermoso agasallo. Oh, ai, grazas. Ai. Como te chamas? O meu nome é Fiollo. Fiollo, imos facerche unhas preguntiñas pra ver se es bo pra pencas. Como no, chico? Cóntenos, cal é a súa comida preferida? Realmente, compañeiros, a miña comida preferida son as filloas con mel. Que interesante. Oh. Temos un amigo ao que tamén lle gustan moito. Ah. E cal é o seu xogo preferido? Muchacho, o que máis me gusta é estar no posto de mandos co camarada comandante. Iso sempre o fai un tal Fiuncho. Aquí está pasando algo moi, moi, moi raro. Mire, cal é a súa palabrota preferida? Recoiro co po de estrela. A ver ese bigote. Ai, ai. Ai, Fiuncho, quixeches de rir de min. Nunca máis volverei xogar contigo. Non, Pecas, non quería rirme de ti. É que me daba vergoña. Vergoña? Vergoña de que? Pois que en realidade estou namorado de ti. Que bonito. Eu tamén te quero, pero temos unha misión que cumprir para salvar o planeta e agora só podemos pensar niso. E cando salvemos o planeta quererás ser a miña noiva. Xa veremos. Recoiro co po de estrelas. Eu quero que a misión acabe canto antes. Non te poñas triste, Fiuncho. Traballaremos moito para salvar o noso planeta moi pronto. Volvamos á nave para ler ese libro. Sí. Título: Rata Linda de Compostela. Autor: Bernardino Graña. Ilustracións: Manolo Uhía. Editorial: Edicións Xerais. Alá no monte do Gozo había un pazo cun pozo. Do pazo un rato marchara e polo estranxeiro andaba e polo pozo corría unha rata fina e lista. Á noite, Orgulloso e gordo, pasou don Gato cun bolso e dese bolso, sen velo, caeulle a don Gato un peso. Á mañá, ao saír o sol, a rata atopou o peso. Un peso! Atopei un peso! Vou correndo ao comercio. E ao comercio foi mercar unha prenda de adornar. Coa prenda, que era un lazo, foi correndo ata o pazo. E no pazo foi ata o espello e puxo o lazo no pelo. No pelo ben lle sentou e véndose tan bonita, cantou: "Ai, que guapa estou!" E foi sentar ao balcón. Dende o balcón viu chegar ao can paseando contento, dando ao rabo movimento, e dicindo así: "Ai, rata, co lazo pareces guapa, queres comigo casar?" E díxolle Rata Linda ao can: "E de noite que farás?" E di o can: "Guau, guau, guau, guau. Ai non, que me asustas, así non quero casar." E despois chegou o gato, gordote como un pipote, orgulloso, intereseiro, e dicindo así: "Ai, rata, co lazo pareces ben guapa, queres comigo casar?" E Rata Linda dillo ao gato: "E de noite que farás?" E responde o gato moi astuto: "Estarei cada minuto sempre a dormir e calar." Rata Linda, moi contenta, baixa axiña do balcón e vaille dar un aperto ao gato mostrándolle o seu amor. Xoga con el no pozo e dille: "Agora xa es o meu mozo, contigo quero casar." Branca lúa e mil estrelas andan no ceo a lumar. De súpeto, o gato coas unllas quere a rata rabuñar e mentres dille: "E o meu peso? Se non me das o meu peso, enteira heite papar." A rata, asustada, escapa e mentres dille: "O teu peso está nese pozo, dentro. Se te asomas, aí o verás." O gato, intereseiro, púxose no pozo a mirar e vendo a lúa reflectida xa pensaba que era o diñeiro. "O teu peso está aí dentro", dille a rata, e empúrrao por detrás. O gato gordo e redondo caeu no pozo ata o fondo e non volveu nunca máis. Quen si volveu foi o rato, que cando viu a Rata Linda, díxolle: "Ai, rata, con lazo ou sen lazo, estás tan guapa, queres comigo casar?" Claro, díxolle a rata, agora mesmo ti e eu marchamos xuntos para un lugar. E a que lugar? E dille ela: A Compostela, por mirar a catedral. Coa letra E pódome peitear. Teño o pelo revolto ao espertar. Dalle, Fiuncho! A letra O, semella un balón, podo meter gol como un campión. A letra I é un canón pra lanzar flores a montón.